Eva, moi boa tarde. A ver, que andades a falar, Que andades a falar de min, que depois enterome de todo, porque vou ler os comentarios todos para atrás. Ola, profe, xa abriu o cole. Hai alguén aí? Porque Nieves chegou a -10. Nieves non tiña nada máis que facer que estar aquí a -10. Estaba arrombando os bancos para toda a xente. Moi boa tarde. Ola, que tal, Esther, Monse? Moi boa tarde, Nusca, como vas do catarro? Un pouquiño mellor? O sea, un pouquiño mellor, non moito mellor, pero non estou ao 100% porque non estou tomando medicamentos da farmacia. Estou tomando as miñas mejunjadas, pero xa vou moito mellor. Estou... E con esta tamén. Esta conocedela, non? Entonces, pois, eso, que vou un pouquiño mellor, vou algo lenta. Bueno, tamén lle teño jengibre, ginger. Para ir comendo despois, que se está facendo. Pero agora tapámoslo así. Moi boa tarde a todos. Desde o Serra do Jaliñeiro estes días fai moito fresco. Tamén aquí fai moito fresco. Fresco que dame gana de encender o fogón. Porque fai frío. O sea, que estamos ao mellor a deso. Sabedes que este ano pasamos de inverno directamente a verán, non pasamos por primavera ninguna, porque sí que fai moito frío aínda e sigue chovendo, así que moi boa tarde, aquí está María Varela, Carmen González, Pilar, aquí tamén ha hecho frío e bastante agua e granizo varios días. Hoy algo máis templado e llovió un pouco a primeras horas. La huerta es el Amazonas. Hai que plantar arroz ou haise que plantear ao mellor, non sei, plantar cultivos acuáticos nos 6 meses do ano de chuvia. Hai que plantearse eso, poñer hidroponía nas nosas hortas. Moi boa tarde, Nusca. A cometa espantapájaros é efectiva para espantar esa ave que mata as pitas? Esther, cal é a ave que mata as pitas? A ti que ave che mata as pitas? Porque non sei que ave mata. A mí non hai ningunha ave que me mate as pitas. Un miñato? Pode ser un miñato? Ou as gabotas atacan ya as túas pitas? Moi boa tarde, María Lucía, que tal? Por Vigo non choveu, pero fai aire pola mañá e nublado pola tarde e sol, pero hai. Nieves, non choveu estes días en Vigo? Non che creo, O sea, en toda a semana non choveu en Vigo. Choveu aquí todos os días. Tengo los nietos a remojo, en un rato. Tendré que dejarlos, pero mientras estoy atenta al directo. Moi boa tarde, Pilar. Pilar, que non se che pasen de mollo, quero dicir, atendios. Se ten os netos na bañeira, fai caso deles, porque os rapaces son o demos, xa sabes que ti fai caso deles, por si acaso. Que tal, Rafa? Ten cuidado, non te vayas a... Buenas tardes a todos. Boas, familia, que tal? Moi boa tarde desde Vigo. As ramas dos kibis rompe todas. Pero se é culpa túa por non telos amarrados. O sea, o kiwi só tiñas que ter podado no seu tempo e cas ramas amarradas, como se fora a viña. Non tiña que ter problema as ramas dos kiwis. Moi boa tarde, bo día das letras. É verdad que hoxe é o día das letras gallegas. Eu non é algo que teña no meu calendario como algo que celebrar como cun entusiasmo. Non sei, a ver, gústame o día, gústame que teña representación e todo, pero non é algo que na miña vida supoña un cambio ese día de dicir, o día das letras gallegas. A maioría de vós seguro que xa sabedes onde fun hoxe. Eu xuro-vos que non iba a comprar galiñas, eu iba de paseo, pero o culpable foi Lolo. Se puede poner el dedito antes de empezar, eso é verdad, porque son de 150 personas e só hai 60 me gustas. Dadelle ao me gusta, o mellor é que se vos olvidou. Nin que vos vai a cobrar nada, nin chica, é de gratis, todo, sempre. Vos dadelle ao me gusta. Moi boa tarde, hola, que tal?
Muy boas, hace poco que conocí tu canal por los Peramelón y me encantó. Y te quedaste. El Yeti. Supongo que te suscribirías. Espero que sí. Pois benvido ou benvida, bienvenida. Non sei se el Yeti é un... Bienvenido ou bienvenida. Hombre, está por aquí Jesús tamén. Que tal? Boas. A ver se arranca o bo tempo. Que os meus tomates teñen xa as follas negras do frío. Os meus tomates van maravillosos. O que quedou un pouco anclado por culpa do frío son as berenjenas e os pimentos, que lle vai a costar arrancar moito este ano outra vez, porque, joe, estamos achegando a junio, que xa tiñamos que estar morenos, xa tiñamos que ter aquí a marca do Nike ou do bikini, non teño nada, o sea, estamos blancos aínda, entón os pimentos vai a costar moitísimo este ano. Pero, bueno, eu teño os tomates grandes, bonitos, bueno, creo que puxen un vídeo un día destes para vos enseñar, pero os meus están indo moi ben. Perdón, ainda teño algo aquí, Moi buenas tardes desde Ginebra, que hace fresco tamén. Home, e é a primeira vez que sigo tu directo e... encantada de acompañarte. Ana María Fraga Carril, pero Carril é aquí ao lado, quero dicirte, é un apellido moi gallego, Fraga Carril. Eres de Galicia, aínda que esteas en Ginebra, non, Ana? Home, contanos, xa que é a primeira vez que ves, aquí hai unha comunidade moi bonita, e máis ou menos sabemos de onde somos, por lo menos os que entrades máis ou menos todos os domingos. Así que estamos esperando a que Ana desde Ginebra nos conte a súa historia. Que fai en Ginebra? Está a traballar, claro, así, supoño. Hola, Carlos, que tal? Hola, Nusca, hoxe estou morto, xa non escribo máis, só lo ben de oínte, xa que estou de volta do morrazo de correr a media maratón. Hoxe houve moitísimas carreiras de medias maratóns e maratóns, o sea, eu non corro nada, Carlos? Mirade, aquí onde me vedes, podo ir a cortar, o sea, podeme levantar ás 7 da mañán, nadar durante 1 hora, ás 8 estar tomando café con miña nai, ás 9 estar cortando erva en toda a horta, apañar a erva, traballar todo o día na horta, despois ir a pasear cos cans, volver a ir a nadar. Pero se teño que correr desde aquí hasta aí, saco a lengua máis grande que a de Barry, que é a do meu can, o sea, non son capaz. Para min correr é non sei, é un traballo que non sei facer, eu penso que é porque non sei facer, non controlo a respiración e afogo. Agora si, nadar nado ben, pero correr, mira que o intentín, que, bueno, pois veña, corro solo 3 minutos, empecín así, correr 3, andar 3, correr 3, andar 3, na terceira tirada xa non podía máis. Non sei, correr non se fixo para min. Outro deporte, aguanto, pero correr... Pois tens que enseñarnos como se planta en hidroponía. Home, claro, terei que enseñarnos, non me gusta nada, A ver, sí que lín moito sobre eso, porque me entusiasma moito o tema, sobre todo porque hai plantacións moi importantes en Galicia que se están levando a cabo e tal, pero pareceme un cultivo moito máis costoso, por suposto, que na terra, pero moito máis difícil de controlar. Ti date conta que por hidroponía, o sea, son as plantas sumergidas as raíces totalmente en agua e ti nesa agua tens que controlar os tratamientos que lle tens que botar, tens que controlar a fertilización completa, porque aí non hai microorganismos que lle den de comer a unha planta que a vayan alimentando pouco a pouco cada día, ou irse descompoñendo máis o compost que lle botas á planta e que a vai alimentando, pois eso, día a día, pouquiño a pouco, sin preocupacións. En hidroponía tens que controlar a temperatura tanto aérea como a da agua, como a da... Pareceme unha traballeira que eu para mí non a quero, o sea, mirina por curiosidade, por saber como se facía, pero para... No, para mí non é. E dinos Irene Sampil. Hola, Nusca.
Eu teño unha dúda, a min gústame que teñan dúdas, porque senón voto media hora solo saludándovos. Voto a primeira media hora, encantada, nada máis que de ler os saludos. Pero aquí viñamos a traballar, entonces vamos a empezar a traballar. A dúda de Irene é, o outro día abrín unha cereixa e había un gusano blanco. E despois fun abrindo todas e estaban todas así, ou con unha cousa negra como si de ir pasando ese gusano. E a dúda cal é, Irene? O sea, que queres que che solucione todas as posibles dúdas alrededor dese gusano? Queres saber que gusano é? Queres saber que penso eu? Queres saber como acabar con el? Porque unha consulta non podo facela tan grande de... Vou estar pendiente, Quero dicir, Irene, ponme... Facédeme caso, cando queirades facerme unha pregunta, non fagades en 2 comentarios porque non vou ver o segundo, porque son des moita xente escribindo. E dadelle ao me gusta, que son des 200 personas e non chegan nin a 90 me gustas. Por favor, dadelle ao me gusta. Quero dicir, cando me queirades facer a consulta, planteade todo no mismo comentario. Si hai suerte e eu vexo, leo e respóndovos. Pero agora, claro, eu non sei cal é a dúda de Irene e non vou estar respondendo a posibles dúdas que surjan dun gusano porque botaría xa media hora solo falando das posibles dúdas. Entón, vou estar pendiente, Irene. Ponme tamén algúns emoticonos porque me chaman máis a atención, é como visualmente como máis, sabes, voume xa como máis, como o de Celi Extremadura que pon dediños, xente, en mayúsculas e chuc, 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 todo dediños. Ou o Monse Otero que me pon, foches a Padrón, e ponme así como emoticonos. Entonces, claro, eu eses besos como sin querer miralos, non chaman máis a atención. Lador, que tal, hombre? Non estabas traballando, estás por aquí. Cree, Nusca, cree. En Marín hoy no ha caído ni gota, pero sopla una barbaridad. Hasta yo, con la cabeza rapada, me he despeinado. Non tiñan a onde agarrarse os piollos. Voaban os pelos da cabeza rapada, Lador. Como se trata que é? A pregunta é como se trata que é. Mira, hasta che vou enseñar porque penso que a teño aquí. Mira, porque onte fun dar unha charla e le vine para enseñar que non a enseñín ao final, que non me dou tempo, pero vou xa enseñar. Necesito que me dixas que aspecto ten o gusano, porque é que claro, gusanos que coman fruta, hai moitos, pero se me dis solo que é blanco, non me dis o tamaño, non me dis se ten cabeza negra, se caja negro, ou se non lle ves a caca dentro da fruta, se a fruta... Entonces necesitaría máis datos antes de empezar a falar, porque ao mellor vou falando aquí media hora de unha que penso que pode ser, e ao mellor non é esa, é outra. Entonces dime blanco pero gordo ou blanco pero con aspecto de alfiler, de punta de alfiler blanca. E ten cabeza negra ou simplemente é como un cacho de palillo así? Así. E canto mide, máis ou menos? Dime se mide, pois, como medio centímetro, ou se é un pouquiño máis grande, pode medir 1 centímetro e un pouquiño, se é gordiño, se está como segmentado, se ten o corpo como en segmentos, sabes, como en boliñas. Vasme axudar moito a axudar a responderche. Foches a Padrón? Si, hoxe tocounos ir de paseo a Padrón, fomos eu máis Luló, e fomos a comprar as galiñas. Non sei se vistedes o vídeo das miñas galiñas, pero teño non unha, ni 2, sino 3 galiñas novas. E botín como 3 horas integrándoas na miña horta. 1 hora con cada galiña, botín. Pouquinho a pouco, acariciándoas, presentándolle aos cans, as outras galiñas, ao pato, ao galo, presentándolle a horta, enseñando... Esa soy yo. Boas tardes desde Lousame, familia. Podo plantar puerros ca luna nova? Pódelos plantar. Deberías de plantalos. Se foches os a Padrón, xa deberías de ter plantados os puerros, e máis. O mes de maio e de junio son uns meses fantásticos para plantar os puerros do inverno. Os puerros que despois vas a comer no inverno, porque o puerro, se non se apura, se se deixa estar,
os puerros poden tardar 5 meses ben en estar listos para empezar a apañar, e despois poden che aguantar aínda bastante tempo sin ter que quitalos da terra, porque tardan en botar o grelo, non? Os que plantas agora en este mes ou no mes de junio, porque van lentos crecendo e non apuran moito a grelar, a non ser que che sala mala sementea, que tamén pode ser. Pero é un mes bo para plantar os puerros, para ter despois para noviembre, diciembre, xaneiro, febreiro, para despois tomar vitamina C e calcio a través dos puerros. O sea, os puerros son moi, o sea, deberíamos de acostumbrar a comelos máis en casi todas as comidas, en salteados, en tortillas, en guisos, ao forno, cando metemos peixe ou carne, meter puerros, deberíamos de incorporar máis á nosa dieta, e sin coselos tantos como os cose algunha xente, que algunha xente coseos durante media hora ou máis. Eu, a non ser que sea para facer o caldo de puerros, que entón sí que poden coser 30, 40, 50 minutos, porque me gustan aí ben desfeitiños e ca espesiña, pero se non, salteados e listo, en tortillo así, que é como conservan mellor a súa, digamos, os seus componentes, que nos van a facer moito mellor no noso organismo. Soy de Cambados, Galicia. Aquí somos casi todos de Galicia, bueno, non, que hai xente que é de outras partes do mundo, pero ben vida. Vale, Ana María, que nos dixo que estaba ya non me acordo en donde me di, pero é de Cambados, home, claro, vale, xa me parecía a min, porque Ana María podía ser de calquera sitio, pero Fraga, Carril é daqui do lado, o sea, as ameixas de Carril, por aí, pois Cambados, ao lado. Os favóns para semilla pódense secar fora da planta? A ver, iba a dicir que non, pero depende, María, porque mira, se ti os favóns os colles cando aínda están na planta algo verde a vaina, deberías de deixar que secara na vaina hasta setembro, outubro ou noviembre que os plantes, ou diciembre cando os plantes. Están ben na vaina, non teñen problema. Pero, se ti conservas a planta dos favóns, porque eu, por exemplo, mira, os favóns, vou a dicir para o resto da xente que ao mellor non sabe de que estou falando, favóns chamamos aquí a un tipo de fava que se chama tamén favas tiernas, fava de maio, fava verde, fava loba, fava carracha, favellón, faviola, favayola. Bueno, ten moitos nombres, vou lá enseñar. Teño aquí sementes que estas son do ano pasado, pero está ben. Pero ao enseñárvolo, ao mellor, xa sabedes mellor o que é. Vedela. Vou coller un de... O color dá igual, Isto non ten nada que ver, nacen todos e están todos perfectos, son así. Depende, claro, se os collese... Eu os favóns plantos en San Simón, noviembro ou así só os planto. Suportan moi ben o frío, dan as primeiras en marzo, abril, maio, pero é que eu despois en maio ou a finales de abril xa me fai falta ese sitio para plantar outras cousas. Entón, eu non os deixo máis tempo na terra, entón arrancos. E non podo esperar a que lle sequen as vainas na planta. Entón, eu cando collo a vaina ainda está verde, eu deixo secar en dentro da vaina hasta que non poida máis. E con isto consigo que a semente siga alimentándose o sea, do envoltorio, como se diz, non me acordo, bueno, ás veces mi má vais matar teira así en palabras tan simples. Na vaina, concho, na vaina. Sigues alimentando dela, porque a vaina do favón ten unha cobertura por dentro como moi peluda, moi húmeda, e ten moita sustancia que aínda sigue alimentando a vaina, aínda que arranques da planta. Entón, eu deixo-as na vaina. Pero se as estonas, se as quitas da vaina e aínda non están ben logradas, ao mellor pode ser que non che nasan ben, porque é unha semente que quedou algo inmadura. O sea, que se a sacastes
e as tes aínda na vaina, eu deixarías na vaina, sin problema, podelas deixar hasta que a plantes, non sei cando a plantas ti, pero, bueno, hasta noviembre, por exemplo, ou diciembre, que as podes xa plantar, están ben aí. E teño os lilións, os lirios, serán lirios. Eu cebolo con unhas pintiñas blancas que nunca lle vin. Poderíasme dicir que son? No cebolo puntiñas blancas. Mariluz, mira, necesito que me digas se as pintiñas blancas. A ver, é que, sabes que pasa? Pode ser, é que me extraña moitísimo, pero podíamos estar falando de oidio, pero é que o oidio neste tempo aseguraría che casi ao 100% que non, porque non estamos no tempo de oidio. O oidio necesita unha temperatura máis cálida e sin humedad, ou sin tanta humedad como estamos tendo agora. Pero claro, tampouco non sei de onde eres. Entón, a min que me digas de onde eres, máis ou menos tamén me axuda a identificar ou a ser capaz a analizar o que... Vos dadevos conta que solo por unhas palabras ter que eu pensar de que me está falando esta muller para lle poder axudar. Tesme que dicir de onde eres, porque se me dis que eres daqui de Galicia, que está chovendo, eu xa descarto totalmente o oidio. Pero se me dis que eres dunha zona, non sei, pois máis cálida ou de Málaga, ou mellor, en Málaga pois non está chovendo tanto ou así, pois non descartaría o oidio. O sea, eu non che podo dicir que son unhas manchas blancas que salen nos lilións. A ver, eu supoño que o corrector non che deixou escribir ben, pero non sei tampouco que son lilións. Pero no cebolo, manchas blancas, o oidio vou non descartar, porque non sei de onde eres, pero me imagino que a estas alturas do ano ainda non hai tanta sequía como para que haxa oidio, pero pode ser ou botritis ou outra enfermedade da cebola, ou a mellor pode ser mildio da cebola. O que esas manchas blancas teñen tamén como unhas esporiñas negras, e se lle toca ser húmedo, está blando, ou é un polviño seco. Porque pode ser varias cousas, pero bueno, se o que si é teles que tratar. O cebolo, deberías de quitarlle as follas que teñen esas manchas, é que non sei o que é, claro, se che digo que quites as follas e non é, non podo. Pero mira, sabes que podes facer? Mandarme á radio unha foto de como te as cebolas e mandarme unha non, mándame varias fotos que non importa, e mandas máis á radio e así podo ver de que me estás falando, porque cas fotos só identifico mellor. Podo che axudar a darche un tratamento. E ao mellor esta semana xa entra a pregunta, este jueves, e así na Radio Gallega podesme mandar. Teño as polas atadas dos kibis, pero rompen os brotes novos, xa que este ano levaron unha poda drástica. É verdad, que lle querías... Acórdame que me mandaste á radio, é verdad, é verdad. Deste unha poda bastante drástica porque quixes cambiar a estrutura, porque estaba como raro e querías leválo por outro lado. Vale. E estánche rompendo as polas? Ostras, pero entón fai moito vento en Vigo. Mira unha cousa, Nieves, reforza. Se ves que hai un brote novo que é demasiado largo, amarro a calquera outro brote para que non rompa, porque, bueno, eses brotes novos este ano non che dan kibis. Vanche a dar nas que quedaron do ano pasado. Pero telas que conservar para o ano que ven, se non o ano que ven tampouco vas a ter kibis. Reforza, e ao mellor, reforzando, pois evitas que che sigan rompendo. Pois non necesitas correr, vese che estupenda. Sí, pero eu teño a miña forma de estar en forma. Temos unha lesma por aquí. Xa o vin, vale. Este fuera, que chanchullo, que este tamén. Diego, que vai a dormir. Diego, vai dormir. Toma primeiro un vaso de viño e depois durme. Ala, a dormir. Non sei por onde andábamos, a ver, se non hai lume... se non hai lume, ou me persigo un can, non corro.
O sea, eu teño a miña forma de ti estás en forma. Eu, non sei, a miña forma teño, eu que sei, para nadar son capaz, pero para correr non son capaz. Eu que sei. A las buenas tardes, moi buenas tardes, Jesús, que tal? Os meus tomates van disparados, pero os pementos morreron co frío. Pa a semana que a próxima volvo a intentalo. Vivo en Lousame, pero son da Laracha. Pero o importante é onde vives. Se vives en Lousame, non fai tanto frío, a non ser que me digas que vives ao lado dun río. Pero vouche dicir unha cousa, Thierry Bound, aínda estás a tempo de volvelos a plantar, quero dicir, agora cada vez vas a encontrar menos pimentos a vender, e sobre todo nas tiendas dos que fan o plantío, porque xa vamos algo tarde, pero se te vas a un mercadillo, se te vas o domingo a Padrón, que o tes ao lado, vas a encontrar aínda señoras que venden o seu plantío, que fan elas o plantón, o sea, de plantío, de tallón, aínda vas a encontrar pimentos, e aínda os plantas a tempo, porque é verdad que este ano para o pimento e para a berenjena, moito frío, é moita humedade, e non van arriba, o sea, tan pronto como deixe de chover, eu recomendaría vos botar un pouquiño máis de compost se tendes, ou humus de lombriz, ou volver como a fertilizar, porque a agua está bastante lixiviada, e ao mellor non ten os nutrientes agora que lle facirían falta para coller o empuje, non? De todos os xeitos, se vedes que vos quedaron os pimentos moi pequeniños, teño un vídeo aquí no meu canal de YouTube que se chama Como reactivar o crecemento dos pimentos en anos así como este, que son moi fríos, moi chuviosos e tal. Entón son como unha pauta de recomendacións, como podalos e como darlle como un empujón para que volvan a reactivarse e que volvan a coller forza para cando veña o bo tempo. Así que depois ides mirar o vídeo de como reactivar o crecemento dos pimentos cando quedaron estancados por culpa dunha mala gestión do tempo, do clima. Hai dúas, sabes que tin, Diego e máis Álvaro, só os mandín para dormir, só os mandín para a cama. Nusca, falaronme do aceite de nin combinado con xabón potásico. Opinas ti? Pero claro, para que che falaron, Miriam? A ver, porque eu uso aceite de nin e recomendo o aceite de nin. O que non sei para que che recomendaron mezclalo con xabón potásico. Cada cousa para o que é e o zapato para o pé. O aceite de nin, o xabón potásico ou o aceite de nin, pódense botar a outras mezclas para que se podan adherir, o sea, pegar a según que tipo de follas ao que queiras botarlle un tratamento. Cola de cabalo, purín de ortiga, consuelda, bardana, o que sea, logo, non? Pero as follas, por exemplo, dos repolos e da verdura, ti botaslle foliarmente un tratamento e as follas resbalan porque son como moi cerosas. Entón, podeslle botar un pouquiño de xabón potásico, non faille nunca, por favor, e para que fagan como adherir, quedan como pegados, fañe como un pouquiño de velcro. Físicamente o que fan é romper a tensión superficial para que as gotas de agua, en vez de seren así de grandes, roden pola verdura abaixo, fan que a tensión superficial sea máis grande, se expande e a gota sea como máis larga e que se pegue mellor a folla. O que non sei por que che dixeron de mezclar aceite de nin con xabón potásico. Que opino eu de que? Porque non, para que che dixeron que é? Para que o queres utilizar? Despois aí opino. Hola desde Laza, que tal, María Isabel? Moi boa, moi boas. Saludos desde Cariño. Adri, saludos desde Cariño, é con cariño, non? Quero dicir, vai todo da man. Saludos desde Cariño con cariño. Hola, son Julia de Valeira. A miña pregunta é se está ben atar as cintas dos allos para que meden as cabezas. Tamén te dixeron, Julia, quero dicir, a min cando me preguntades cousas destes dame como un pouco de medo porque se hai unha persona que vos dixo que era fantástico ou se ao mellor vistedes un vídeo dunha persona que está facendo vídeos como estou facendo eu e no vídeo explicou que era fantástico e agora chego eu e dixo vos que non, que ademais é contraproducente, é todo o contrario,
pois ao mellor non sona ben. Ou ao mellor dixidesme, pois meu abuelo fixo-llo toda a vida. Pois está ben, tamén. Mira, que vaya por diante que cada un na súa horta vai a facer dela un pandeiro se lle dá a gana e pode facer cada un o que queira. O que penso eu, vamos a ver, o que penso eu e vou vos a falar con criterio, non vos vou a falar desde a miña posición, senón que vos vou a facer pensar para que vos tomedes a decisión que vos creedes que é a correcta despois de que eu vos explique que é o que pasa aí cando facemos ese acto vandálico, digamos. A ver, unha planta, todas as plantas, pero sobre todo vamos a falar das liliáceas, ou sea, das alliáceas, que son as que teñen bulbo. Vamos a pensar en cebolas e en allos, por exemplo, non? Vamos a falar desas dúas. Nós o que queremos comer é a parte da baixo, da cebola ou do allo, non? É un bulbo, e está baixo terra. O que ten arriba, para facer a fotosíntesis, é seguir alimentando o bulbo, por eso o bulbo vai crecendo. O que ten arriba son as follas en forma de cintas ou de lazos, como son os dos allos e os das cebolas, que o que están facendo é traballar para o bulbo. Todo o que as follas da cebola e do allo recollen do sol e do aire e a levan para baixo para o bulbo. E o bulbo encontrase no medio das follas e das raíces. E mediante as follas que fan a fotosíntesis e as raíces que recollen a agua en simbioses cos microorganismos que viven no chan, que deberían de vivir no chan, son capaces a facer o seu propio alimento, porque as plantas nas alimentamos nós botamos compost, e o compost son microorganismos que traballan para darlle de comer ás plantas. Bueno, pois nós temos aquí o bulbo, temos aquí as cintas para arriba que fan a fotosíntesis, e para baixo temos as raíces. O palillo serían as raíces, o bulbo e as follas. Bien. Todas as plantas que son caducas, o sea, que teñen unha época de vida, digamos, e depois morren, pois as non caducas sería un carballo. Un carballo no otoño, pois tira as súas follas, pero sigue vivindo e po ano volve a botar follas novas. Esas non. Pero, por exemplo, un allo ou unha cebola caduca, o sea, ten un período de vida de 8 ou 9 meses, mentras vai crecendo e engordando o bulbo, e durante ese período as follas e as raíces traballan para engordar o bulbo. Bien, chega unha época na que a planta reconoce que o bulbo xa chegou ao tope que tiña que chegar, nota que a temperatura tanto da terra a través das raíces como a do exterior, a do aire, é un aire xa moi frío, a terra está como moi fría e sabe que non vai a poder sobrevivir ao frío que chega despois, porque ven o otoño ou o inverno, non? Entón, o que fai esa planta completamente é entrar naturalmente e porque ela quer en unha cousa, en un período novo da súa vida que se chama senescencia. E a senescencia, o que fan as plantas é recollen toda, digamos que as sustancias todas cantas teñen nas follas, absórbenas para dentro, métenas no bulbo e fan que o bulbo vai cicatrizando de forma natural, ordenada, como ela quer, folla por folla. E vai como deixando, o sea, canta máis energía da que ten acumulada nas follas entra no bulbo, esa folla vai quedando degradase, entra en senescencia. E degradase porque queda sin sustancias que van para o bulbo. E iso que consigue é sellar folla por folla cada capa que ten a cebola de capas, esas capiñas amarillas que pertenecen a cada folla que está fora, pertenece unha capa da cebola que está debaixo da terra. Si nós cortamos ese ciclo, porque a cebola faino de xeito natural, absorbe todos os nutrientes e fai que o bulbo sea viable, se conserve mellor, madure de xeito natural sin que ninguén o apure, e fai que esa cebola ou ese allo, si deixamos que madure de xeito natural, vai nos a durar moito máis, non vai a pudrir,
non vai a poder ir por dentro, non vai a... Vámonos a poder enrestrar, vai nos a durar pois meses antes de que se poña malo ou que empece a grelar antes de tempo. Que pasa se nós, porque por costumbre, porque meu abuelo sempre o fixo, porque se yo vin facer, ou porque o dixo fulanito nun vídeo, e pareceume boa idea. Nós collemos e aos allos átanlle as follas estas, apretanllas, porque dis que así engorda o bulbo. E as cebolas o que lle fan, tamén, igual que o allo, é pisar e doblar a cinta, para que quede dañala, para que apure a engordar. Non o fai, porque no momento en que ti dañas a cicatrización que ten natural o bulbo de estar encanado ás follas, ti dañástelo, ese bulbo non se vai a retraer da mesma maneira. Non che vai a engordar máis, eso garantizo, quero dicir, se un allo estaba pequeno por doblarlle ou por amarrarlle as cintas, non vai a engordar máis, diso nada. Ti o que faz é obligalo e apresuralo a entrar na senescencia de un xeito obligatorio, pero non vai nin a cicatrizar ben as capas, nin vai a cicatrizar ben en dentro, despois pudren as cebolas, despois grelan as cebolas antes de tempo, despois os allos póñense malos, despois os allos ábrenche porque non teñen as follas ben pechadas, quedan todos como abertos, pero que non é bo para a planta, que non é natural. Nós non lle facemos falta para nada a naturaleza para ela conservar ben as súas sementes. E vos que creedes que fai un allo ou unha cebola cando vai degradando as follas de arriba? Está garantizando que as súas sementes sean viables para a seguinte colleita, ou sea, para a seguinte plantación. Nós non lle facemos falta para nada, non fai falta que nós apuremos eso ou que o... Entonces, dito isto, agora ti ou vos pensade o que vos queirades. Si vedes que é boa talos porque sempre o fixaste, despois adiante, é unha maneira de facelo, de traballar, que non é a mellor. Eu non vexo así. Pero si sempre o fixastes ou sempre o fixeron na vosa casa e vos queredes seguir facendo por tradición ou polo que sea, avante. Eu xa vos din a resposta, como é o programa esta. Ya conocéis las noticias, ahora os contaremos la verdad. Pois, aí está. Madre mía, que mande mensajes, eu 500.000 mensajes. Diñe para arriba a todos, sinto a moito. Eran muchísimos. Mirade unha cousa, son de 350 personas e só hai 150 me gustas, de verdad. A mitad da xente que estades aquí, estades obligadas. Non estades obligadas, estades porque queredes ou porque vos gusta. Dade yo ao like, que é gratis, por favor. Madre mía. Si alguien no sabe cómo se hace, hay 3 puntos. Gracias, Conchi, por enseñar al que no sabe a dar yo me gusta, por favor. Vamos allá. Nacho Dávila, eu son de Cabral, vi en Vigo, e o meu está igual, que o que ten que facer é botar fruto. O meu peramelón ten 3 anos. O teu peramelón está bonitísimo, que me mandas moitas consultas á Radio Gallega. Sei eu que está ben, que está bonito. 425, só os 150, é verdade, só os 150 me gusta. Veño da horta, sabíadelo, non? Pois, eso, fun a Padrón pasear, comprín as galiñas e fume para baixo para a horta e subín para o directo, así, e namais, viña con un guante na man. Pensei que era un pañuelo, que non teño. Bueno, pois a ver. Así, además de la huerta, aprendemos idiomas. 2 por 1. Ves? Raquel é das que sabe. Raquel sen que luna... En que luna se poden recoller as sementes da navicol? Que ti plantas a navicol neste tempo? Ou tel a navicol ahora grelada? Mira, cando Carmen, para recoller, a navicol pertenece á familia das crucíferas, é da mesma familia que a verdura de col, que os repolos, a lombarda, a verdura, os repolos todos. Cando se lle recolle a semente en que luna? Faime caso. Para recoller a semente das verduras,
esperamos a que bote o grelo, despois bota unhas pequeniñas vainas, e despois esas vainas teñen as sementes. Bueno, pois non poderíamos recoller o tallo floral, todo o tallo de sementes, hasta que ti toques en esa semente, que toques así, e tens que escoitar as sementes clin, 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 en dentro, porque aí é cando están secas de verdad. Bueno, pois dá igual a luna, porque unha vez que están secas e fan ruidiño, ti si moves e as escoitas como un pequeno cascabel, están para coller, pero xa non están pegadas á vaina, dá igual en que luna as collas. O máis importante de todo isto, primeiro, teñen que facer ruido, porque senón non están ben secas e ao mellor cóllelas inmaduras, e depois non che nacen ben. E teñen que estar moi maduras para recollelas. E despois, segundo, non te podes pasar no proceso de esperar, porque en canto están maduras, que fan o ruido do sonajero, pero hasta que empezan as vainas en por sí solas a abrir para soltar as sementes, pode pasar ao mellor nada 4 ou 5 días ou todo máis unha semana. Entón, se che caen ao chan, despois xa nas ves. Entonces, faime caso, non lle fagas caso á luna. Ti ten en conta que a vaina estea castaña, que non estea verde, porque senón a semente vai estar inmadura. Cando a vaina estea castaña, se lle toca se fai ruidiño de cascabel, colle a xa. Ou espera uns diñas máis si queres, ou si podes, pero colle a. Non esperes a ningunha luna, porque esas sementes, unha vez que están maduras, non lle afecta nada, nada de nada a luna. Eu a navicol plantina sementina a semana pasada, porque eu xa quero comer en agosto. E despois, a finales de agosto ou en setembro ou en outubro, volvo a plantar outra vez, porque me gusta a navicol. Vamos allá. Hola, Nuska, ¿qué tal? Eu quería che preguntar, porque soy nuevo con los tomates cherry. ¿Hay que podar los chupones que salen entre las hojas o se dejan que crezca como un arbusto? Muchas gracias. Mira, Fletchax. Teño un vídeo moi interesante falando sobre isto, sobre podar os chupóns malvados ou non podar os chupóns malvados. E esta é unha cousa moi parecida ao que expliquín antes de darlle a volta aos allos ou ás cebolas ou atar os allos. Tendes que entender como é unha planta, como crece e tal. O dos chupóns non son malvados, quero dicir, nós podemos podar unha planta de tomate. Estou falando de tomate normal, calquera outro tomate, e ti estásme falando de cherry, vou agora polo cherry. Podemos podar unha planta de tomate calquera, dame igual que sea azul, amarillo, dame igual, para darlle estructura, para que non nos ocupe demasiado, para que nos sea máis fácil emparralo, porque ti non podes deixar unha planta de tomate tirada polo chan, porque tan pronto como veña junio, colle hongos, porque está en contacto co chan, hai humedad, e con moito calor, como hai, por exemplo, en junio, e ca humedad que siga vendo, se está a carón do chan, vai xa enfermar a planta. Entón, por estructura, por aireación, porque non nos toque ca planta do lado, porque o tutor que temos, pois ten unhas capacidades, porque a separación que damos entre plantas non é tan grande como quixéramos. Entón, temos de que quitar algúns deses chupóns. A planta do tomate, sea tomate normal, sea tomate cherry, vai a nacer o encodo principal, digamos, e daí xa pode empezar a bifurcar en calquera desde os 10 centímetros. E ti decides se queres que teña un tallo de 50 centímetros con un tallo solo, entón tens que quitar unha das bifurcacións, e se non, deixalo ir. O sea, en cada folla vai a botar un chupón, en cada folla, na axila de cada folla, vai a botar un chupón. O chupón non é que estea chupando nada da planta, simplemente que vai a facer como se fora unha bifurcación para facer como se fora unha planta nova, vivindo da mesma raíz, de unha sola raíz. Pero claro, entra en xogo como tes ti de fertilizada esa planta, tela en un terreno fértil, solto e maravilloso, que sempre está regado, que está en perfectas condicións, e vai a poder esa sola raíz con todos os chupóns, maravilloso, non hai que quitarllos.
Vives en un clima que non vai haber problemas de humedad para coller o idio, mildio, para que... pois deixaos estar. O dos cherries é moi diferente a unha planta de tomate, digamos, das outras das normales, porque os cherries témola que deixar medrar máis tipo arbusto, como ti ben dís, pero non tampouco deixala ir como un desmadre, porque se deixas ir solo ou un tallo, vas a ter moi pouquísimos tomates, cherry, quero dicir, só vai a botar os cherries normal, bueno, a ver, non que hai moitos tipos, pero normalmente botan como en espijas, non? Como se foran en rama. Entón, ao mellor, se lle quitas todos os chupóns, unha planta, ao mellor, de 2 metros, igual só che tuvo 5 ou 6 racimos de tomatiños, pero se lle deixas ir a maioría dos chupóns, porque un tomate cherry é totalmente diferente aos outros, podeslle axudar emparrando de outra maneira, pero é moito máis resistente aos hongos, moito máis resistente en competencia que as follas que teño ao lado, que aguanta bastante ben, non é como outro que non quer competir tanto que as follas que lle toquen ao lado, sabes? É máis resistente, pero, bueno, tens que controlarlle igualmente un pouco o crecimento, aínda que hai no que deixar medrar un pouquiño máis arbustivo que un tomate normal, senón terías, non sei, menos produción. Deixa ir algúns chupóns avante. Hai outra lesma, non entendo nada, é japonés. Bueno, este vámola deixar a dormir tamén, porque xa que non entende, para que non sufra, só quitamos de en diante, xa está. Plántase ahora a navicol? Depende de onde vivas. O a navicol dase mellor con frío, e dase mellor se a plantas pois a finales de agosto, setembro, outubro, noviembre, diciembre, pero depende de onde vivas. Tampouco pode estar encima de unha helada, pero é que aquí temos un clima moi temperán, e podeche facer tanto frío en junio, como en julio, como en marzo, como en setiembre. Entón, eu probo suerte. O navicol vai a nacer igual. Pode ser que non sexa maravilloso, pero eu vou comer igual en agosto, cando me dé a gana vou comer un pouco navicol fervido, porque como as rabisas non se dan ben con moito calor, pero a navicol pode se dar ben neste tempo. Sementando neste tempo. E se teño suerte se dan ben, porque para min a navicol é como un sabor moi parecido ás rabisas, aos grelos. Entón, se tes suerte se dá ben, pois non paso gana de comer verdura fresca con sabor a rabisa, pero con aspecto de col, de coleiro. Entón, non é o mellor mes para plantar a navicol, pero sí, podese plantar, bueno, tranquilamente. Vexato aguiluchos, non sei que significa, Esther. Nada aclarado ou nada aclarado? Digo nada, xa mo aclaraches. Pensei que ao mellor me liara tanto falando, que ao final non che aclarara nada, Dios mío. Bueno, pois alégrome terche aclarado. María, moitísimas gracias por avisarme da lesma, que así, pero penso que xa os quitín, Carlos, sea como sea, faltan moitos, é verdad, 350 personas e 200 me gusta, faltan 100 e pico de personas dándolle a me gusta, de verdad que non costa nada, a vos non vos costa nada, a min favoreceme moito o canal. A ver, que non teño pensado deixarnos tampouco, pero bueno, se o canal non cunde tamén teño que dedicar a outra cousa, que eu, como vos, teño facturas tamén para pagar. Nos que chegamos ás 200 preguntas na radio, é verdad, temos que seguir mandando, Celi. Esta semana foi unha barbaridade, porque fixen un chamamento a semana pasada, volcastedesvos moitísimo, Iago casi tolea da cabeza, cada mensajes que lle entraron, botábame fume o teléfono cando me mandou mi Manus, que se superamos as 200 preguntas contestadas, 200 dudas que lle resolvín á xente. Me encanta. Si, tendes que seguir mandando preguntas á radio, por favor.
Nusca, quería saber cando se plantan as berenjenas. Gracias. Mira, Charo Ibáñez. As berenjenas son un tipo de plantas que pertenecen á familia das solanáceas. É da mesma familia á que pertenecen os tomates e máis os pimentos. Entonces, cando se plantan as berenjenas? Cando na túa zona xa empece a facer caloriño, sin esperar a que haga tampouco calor sempre, porque senón vámonos a junio ou a julio e non lle dá tempo á planta a medrar. Pero non vale de nada plantala moito antes de tempo porque vai a sufrir tanto co calor que ao mellor queda enana, porque a planta, aínda que estea así pequeniña, ela vai tendo os meses, o sea, diste, bueno, planto en enero e poñolle unha manta térmica ou así, non? Pero plántala en enero, en febrero ten 2 meses, en marzo ten 3, en maio ten, en junio, en julio. Cando lle chegue o calor, é unha planta que ten 6 meses, pero en realidad é unha planta que non vive máis de 9 meses. Toda a súa vida, só son 7, 8, todo máis, 9 meses. Pero cando empeza a facer calor xa ten 6, se é unha planta adulta e ainda segue sendo así de pequeniña. Entón, a berenjena hai que ter cuidado. Non é unha planta que poidas plantar cando queiras para adiantar, porque non adiantas nada, simplemente é que se queda chiquitina e depois non lle dá tempo a ter fruto. Entón, cando se planta a berenjena? Cando deixe de facer riesgo de fríos extremos ou de heladas ou de granizos na túa zona, que non sei de onde eres, por favor, cando me fagades unha pregunta, axúdame moito que me dixades máis ou menos se na vosa zona fai frío ou sabes de onde sondes. Entón, claro, cando empeza a facer ese caloriño que xa parece que non vai haber máis heladas, aí é cando plantas a túa berenjena, para que collas a despois o empuje de todo o calor para que lle vaya super ben. Eu vou a plantar navicol mañán porque me inspiraches ti, a ver que pasa. Begoña, se che gusta a navicol, planta navicol. Mira, na plantes, isto tamén é importante, vou beber un poquinho. Non plantes a navicol en un sitio da horta donde lle dé o sol desde as 8 da mañán hasta as 6 da tarde. Deixa ese sitio tan soleado para plantar berenjenas, lechugas, tomates, cebolas, algo que lle dé o sol e que necesite sol directo. Pero, por exemplo, para plantar navicol ou repolos ou así, é mellor que os destines a plantar en unha zona da horta donde ao mellor lle dé a sombra de un árbol a partir das 12 ou que a sombra de un seto moi grande que se lle dea. Ese é o sitio perfecto para plantar o navicol, donde lle dea a sombra a partir do mediodía, sabes? Que diste, joder, que planto aquí os tomates e non se me dan ben porque me dá a sombra da casa do veciño ou a miña casa ou un horre ou un muro que teñas moi alto ou así, e non podo plantar os tomates aí. Pois aí é onde vas a plantar a navicol, os repolos, o brécol, a coliflor, porque son plantas que pódense dar no verán, pero que non necesitan, e que lle é malo, que lle dé o sol intenso durante 12 horas ao día. Non están ben aí. Entón, busca o sitio máis sombrío da horta e planta aí a navicol. Xa verás que vai che ir ben. E depois vasme a agradecer, porque depois vai lá a plantar todos os anos. Saludos desde la Ciudad de México. ¡Ah, qué guai! Guadalupe González, encantada de saludarte. Guadalupe, benvido ao meu canal. Espero que esteas suscrita. E se non, suscríbete. Que non costa diñeiro, é gratis. Ayer, por primeira vez, vimos Digitalis Blanca. ¡Jo, que guai! Lado, pois estate pendiente, non a arranques, que é unha pena, deixa estar aí a planta, pero cando empece a madurar e por ela mesma tire as flores de abaixo, porque maduran primeiro as de abaixo, e as flores de arriba son as máis tiernas. Bueno, pois, cando cae a flor en por sí sola, deixan dentro como uns pequenos, como unhas burbujas, como uns garbanzos, non? Como unha pequena esfera verde. Cando esa esfera lle toques así, e faga como un sonajero, é que xa están as sementes maduras. Entón, ti colles ese sonajero, cando faga ruido, porque se o quitas antes da planta, as sementes non están maduras. Levo para a horta, se queres. A ver, é moi posible
que estean as sementes xa cruzadas con algún digitalis rojo, purpúrea, que haxa ao mellor arredor. É que ao mellor o primeiro ano che salan blancas e no segundo ano se che salan color rosa e no terceiro se che salan a digitalis purpúrea normal, a que estamos acostumbradas a ver. Pero esa chamase digitalis alba, chamase alba, non blanca. O nombre correcto sería alba. É fermosísimo. Se eu tuve na horta durante uns 3 anos sendo blanca e despois, bueno, non eran as sementes, traían o ADN cruzado de outra polinización de unha digitalis purpúrea e cruzouse e xa nunca máis volveu a ser blanca. Pero, bueno, o tempo que a tuve na horta blanca disfrutina moitísimo porque é tan rara de ver e tan bonita. Ola, Nusca, quanto levo aprendido contigo? Marisol, ti non sabes o feliz que me fai ser capaz de axudarlle a xente solo falando. O sea, mira que a min gustame falar, e solo por falar ser capaz de axudarlle a xente. Que, por certo, direivos, a ver, en este mes de maio e abril, o sea, abril e maio, estaba pensando eu ao revés, non, marzo, abril e maio, din un montón de charlas, pois, bueno, por todo Galicia, non? E moita xente, cando chego ás charlas, despois, veñeme preguntar, mira, como hai que facer, porque eu teño unha asociación e queríamos che levar e tal. É tan fácil de que eu vai a dar unha charla a un sitio como que, non sei, a persona responsable da asociación ou da asociación de veciños ou do que sea, que se poña en contacto comigo a través de Instagram ou daqui de YouTube tamén, que me diga, Nusca, queríamos falar contigo para unha charla. E xa está, se eu me poño en contacto con esa persona, xa está, porque, por exemplo, ahora en junio teño menos, o sea, teño 6, creo, así para dar, ainda podía cubrir algo. En julio tamén, en agosto vou descansar, pero junio e julio ainda podía cubrir con charlas, así que se pertenecedes a algunha asociación ou conocedes a alguén que lle interese levarme para dar unha charla, pois que me poña a través de Facebook, de Instagram, de YouTube, e xa eu me poño en contacto con esa persona e xa falamos, e así xa nos vemos. Non me parece xusto que esteamos aquí e que non lle deamos o like, xa que nos está axudando. Eu penso igual que ti, Nieves, pero, bueno, estou aquí, de verdad, agradecida polas persoas que estades sempre, por persoas como ti, por exemplo, como outras moitas que estades aquí apoiándome continuamente, e a mí gustame facer o directo simplemente por ser como correspondervos polo apoio que me dades semanalmente. Eu xa solo porque vos sintades correspondidas, as persoas que me estades axudando semana tras semana, que me mandades as preguntas á radio, que me axudades incitando a xente que lle dé o like ou que compartides os meus vídeos ou así. Eu xa solo por vos, por ese puñado de xente que me axudades, eu vou estar aquí os domingos. Para min é unha maneira, un xeito de agradecérvolo que, pois, a ver, tamén é para min un sacrificio, porque é domingo, podía estar en outro lado, podía estar a pasear, pero quero estar aquí tamén con vos, esta horiña. Entón, pois, eu, pois, eso, agradecida a todos os que estades, os que me apoiades, e eso, xa está. Teño unha ameixeira que floreceu estupendamente no seu momento, pero logo non lle quedou prácticamente ningún froito. A que se pode deber? Mira, Ana Leda, volvo a dixer o mismo, non sei de onde eres, pero me imagino que por falar en gallego con X e un gallego así moi enxebre, como o meu, pois me supoño que eres daqui de Galicia, que ao mellor a ameixeira está aquí en Galicia. Este ano non foi moi propicio para a fruta de cuña, por culpa desto, non? De que empezou a florecer, porque ao mellor aí a partir de febreiro, marzo, hubo uns días como que parecía que iba a empezar a bo tempo, empezaron os árboles a brotar flores, pero claro, empezou tempo húmedo, empezou a chover moitísimo, e as flores ao mellor non foron ben polinizadas, e aínda que haxa unha frutiña do tamaño de un chícharo e despois cae masivamente ao chan, a ver, pode ser por moitos motivos,
Pero o principal pode ser por un mal cuaje de fruto por culpa de que a polinización non foi axeitada porque o polen se mollou, porque hubo moita humedade. Cando chove moito e hai moita humedade, hai tamén falta de polinizadores, porque os polinizadores ca chuvia non voan, si que voan algúns. É verdad que a maioría dos polinizadores se chove escóndense. Se non hai insectos que estean polinizando porque chove, o polen está mollado, descende moitísimo a población de polinizadores, aí xa temos dous motivos importantísimos polos cales unha fruta non cuaja e cando cae a flor, cae tamén a fruta ao chan, que iso tamén pode ser, E despois, pode ser que tamén o teñas enfermo, que non sei como está o fruto, por iso me gusta ver fotos para analizar millor ou así, sabes? Pero pode ser por iso. E tamén pode ser ao mellor por unha falta de nutrientes, por un exceso de lixiviado. Se o frutal está en unha zona, esa é a última pregunta porque xa vai alá unha hora, se o teu frutal está en unha zona que, por exemplo, no inverno está demasiado encharcada e hai moita agua que corre, aínda que non digo un río, pero se ao estar moi encharcado a agua móvese moito e hai moita agua e os nutrientes que iba a comer a planta non é capaz de absorbelos tan ben. Por dous motivos. Un, porque lle morren as raíces que absorben a agua, entón non absorben os nutrientes. E outra, porque os nutrientes lixíbianse, marchan, e non ten como alimentarse a planta. E cun exceso de nitrógeno e falta dos nutrientes que lle axudan a cuajar a fruta, a cristalizala, tamén aborta os frutos. O sea, é verdad que pode haber flores, é verdad que pode haber polinización, é verdad que pode haber un primeiro como percepción, podes ter a percepción ti de que hai un cuajado de fruto e vamos a ver a semana ou así abortos todos o árbol porque non están polinizados e o árbol desbotos, pois abortos. Entón pode ser por varios motivos, non te preocupes, mira, isto pasou toda a vida e os vellos de antes consolábanse dicindo un ano non dá con outro, miña filla. Non ten nada que ver que unha ameixeira che dea moitísimo un ano e de repente un ano che dea moi pouquiño, non che dea nada. Non lle foi ben no momento de cristalizar, de cuajar a flor para transformala en fruto, polo que sea, e non ten por que ser culpa túa tampouco, entón, pois, eso, consólate pensando que un ano non dá con outro. É así, é nada máis. Bueno, pois, Dios mío, estaban bloqueados os mensajes, non sei por que concho estaban... Ai, Dios mío, xa estaban bloqueados os mensajes, que tanta xente estuvo a falar. Que vai a pasar en Pontevedra, Nusca, Begoña? Vámonos a ver este fin de semana en Pontevedra, non? Bueno, antes de marchar vou a dicir onde vou a estar, para que me vexades se queredes ir hasta Pontevedra, porque vou a estar, dígovos, o sábado en Pontevedra, nunha feira como de plantas que se chama Plant Fest, o sea, Festival de Plantas. E aí vou a estar dando como unha charla e vai a ser unha charla bueno, vou a facer como de mediadora, de presentadora, de entrevistadora de 3 persoas fantásticas que son Aitor, o de Cultivo Galego, me vai acordar o nombre de A Nosa Granxiña, e Eli de La Huertelia, de Eli. Entón vai a ser moi guai. E o domingo vou a estar na charla da Feira de Cultivos, o sea, vou estar na miña salsa este fin de semana. É que vos iba a dicir, non sei se chegarei a tempo para o directo, non vos quero dicir que non vai haber directo, porque claro, a charla en Tomiño da Feira de Cultivos vai a ser ao mediodía. Eu quero me vir para a casa, bueno, tamén quero ver a feira e tal. Eu quero vos dicir que ao mellor non chego, pero que fago ali ás 8 da tarde. Eu penso que vou estar aquí como un clavo. Así que, pois nada máis, miña querida xentiña, as que poidades vir hasta a Pontevedra, vémonos por ali.
Nada, como vos digo sempre, pois iso, coidadevos, portadevos ben, sede moi felices e comprade jaliñas, porque eu estou máis contenta que unhas castañuelas, porque que as miñas 3 jaliñas, xa morro que gana de ir mañán outra vez para velas como lle foi a primeira noite. Veña, miña xentiña, un bico.